A ver, Olalla. No. E que vamos poder ir? Unha jirafa. Unha jirafa. Vale, pois nos mandarán unha jirafa, entonces. Que ves? Unha jirafa. Que ves por aí, Paula? Un papel. Rabuñoso. Rabuñoso. Como é que estar aquí Rabuñoso colleu? Vou mirar primeiro a ver se é verdad que hai un papel. A mí me dá un pouco de medo, profe Vanessa, ler esto. Ui, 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 ui. Un papel. Hai un papel? Sí. E rabuñoso. Rabuñoso imposible, eh? Le, profe, le. Ai! Eu a mí me dá medo. Ai, ai. Vamos a ver que pasa neste papel. Ai, que medo me dá ler esto, profe Vanessa. Vai, rabuñoso, profe. Profe Vanessa, lee que A ver, nenos e nenas de Paradela. Preséntovos a un dos meus gatiños. Quen di iso? Quen está falando? Chámase Raboniño. Raboniño. Xa ten un mes. Pois naceu despois de aterrar eu nos petroglifos do Outeiro de Cribo. Os outros irmáns Hai máis gatiños. andan polas outras escolas. Quero que vaia con vós ás vosas casas na mochila viaxeira. Bravo! Espera, que aínda non acabei. Ah, que máis pon? É que lle ensinedes e disfrutedes con el dos contos. Quere que lle conte? Pasádeo moi ben, dibuixade moito con el e contádelle os contos que levades. Lembrade darlle moitos mimos. Ai, profe, ai, que medo, ese raboniño. Se chamaba Raboniño. Oh. Ai, non me asustedes, que só ten un mes, eh? Ai, profe. Pobriño. Con cuidado pa que non se asuste. Con coidadiño. Ai, mimiños, como dixo Rabuñoso, hai que darlle... Ai, que é tan pequeniño como a túa irmá cando naceu. Ai. Se asuste. Ai, estaime. Ai, que pequeniño, profe. Ai. Paula, pero agarrádeo como un bebé, eh? Que os bebés hai que pasalos ao Pequeniño bebe. Bebé? E además bebe. Claro. A mi casa además bebe. A ver. Hola, Raboniño. A ver, sí, un poquiño. Claro, como Rabuñoso. Pero é o fillo. Que ben. Pero podemos levalo na mochila. Ai, non sei a que lle picará. Pero como se fora un bebé, Olalla. Cuídao moito. Así. E ademais hasta se lle pode cantar unha canción. Ai, que chulo.